María, unha proposta. Que tal a poesía? A poesía, eu non sei ler poesía. Bueno, pois entón, seguro entón, que... Estate atento, porque eu creo que isto... Mira, o Premio Jules Verne de Literatura Xuvenil deste ano foi de poesía. De o cal poesía. Me parece moi interesante. Pois pues claro que sí. Que se galardone un libro de xuvenil e de poesía é complicado. Eu sempre digo que non sei ler poesía porque non me ensinou. Porque, non, bueno, pois me, entón, aprendeu. Entón, xa che digo eu que tens que empezar por Carlos Negro. Carlos Ajá. Negro é o autor de Aplicación Instantánea e digo que tens que empezar por él porque eu a primeira vez que vin a un grupo de adolescentes cos ollos como a platos mentras lle explicaban poesía foi con Carlos Negro. Con Carlos Negro. Foi, é capaz de manter a atención dos rapaces. Eu creo que, a ver, él utiliza, neste caso, Aplicación Instantánea, pois é, a través, el fai crítica social, fai defensa da lingua e da literatura galega, pon en valor a figura da muller, pero todo isto fai no a través do medio de comunicación da mocidade actual, é dicir, das redes sociais, neste caso hai 4 avatares, e cada un deles, pois, nos conta un pouco eso, o que quere. Pero con poesía. Efectivamente. Eu xa che digo, ten na mesma colección 2 obras anteriores, unha é Maquinaria e outra Penúltimas Tendencias, e son libros de poesía que lle gustan os rapaces. Ai, entón, para aqueles rapaces que ainda nos... Para os que lle gusta a poesía, para aqueles que non leen poesía porque o mellor como eu, porque pareceme moi difícil claro, e hai cousas, sí. Pois empezaremos por aplicación instantánea. Pero ollo que tamén é premio... Sí, é o premio de literatura xuvenil, Jules Verne. Jules Verne, pois xa saben, ainda encima premiado. Pois empezaremos a ler poesía con aplicación instantánea. Non o perdan.